Por tanto, de momento, eh, quero decirles que estamos eh, nunha situación na que é necesario facer un plan nacional de rebrote e do mesmo xeito é necesario concretar cale o papel dos presidentes autonómicos eh, a partires do próximo LUNS, é decir, de mañá, e das próximas semanas. Está previsto que se aprove un real decreto por parte do goberno que nos anuncian o próximo martes. Por tanto, ainda persisten moitas incógnitas das competencias dos presidentes autonómicos en relación coa competencia do Goberno Central. Pedimos aclaracións de como se fará dentro do punto de vista normativo e tamén operativo ese traspaso de competencias, con que instrumentos imos contar as comunidades e que vai a ser o calne de colaboración co Goberno. En definitiva, queremos facer e executar as nosas competencias, sen ninguna dúbida, pero facelo con certezas. Considerando ademais que España todavía hoxe está nunha situación de alarma ata o día 21 de xuño,